Nestas últimas eleccións presentouse en Barro un novo partido liderado polo antigo alcalde popular Antonio Landín, unha formación que nacía para ofrecer unha alternativa aos 8 anos de goberno do BNG. O partido conseguiu 2 concelleiros na súa primeira experiencia nas urnas. Porque penso que plantexábamos cousas que realmente son necesarias para Barro, e así o entenderon e así nos votaron. Que puderon ser máis votos? Pois puderon ser máis votos. Que puderon ser menos? Pois puderon ser menos. De todos os xeitos, estamos contentos do resultado. Xuntos por Barro naceu despois de que os populares quixesen afastar a Landín da cabeza da formación. As urnas demostran que o antigo rexedor mantén máis apoios que o seu anterior partido. E advertín que mentras certas persoas que foron as mesmas que conseguiron que por 28 votos fai 8 anos se perdera a alcaldía. Son exactamente os mesmos. Que pasa? Ahora estamos en 2 sectores separados. Eu non teño nada contra o PP en absoluto. Cos resultados das eleccións, o BNG perdeu a maioría absoluta, co que Landín abre a porta á posibilidade dun goberno en coalición entre PSDG, Xuntos e PP. Polo de agora non houbo resposta a esta oferta. Nós estamos abertos, e desde logo non negamos, porque penso que calquera alternativa o que está vendo e o que está vivindo, sobre todo estes últimos 4 anos, os 8 anos, porque o PSOE, ao final, non foi máis que un monigote do Bloque nos primeiros 4 anos, como un pañuelo da man de usar, e cando lle fai falta bota a man del, e cando non lle fai falta o tiran. Dende o equipo de Landín dan por feito que socialistas e nacionalistas gobernarán en conxunto, criticando a actuación do PSDG. Pero iso é na maior parte dos sitios, en Barro máis que en ningún lado, é a marca blanca do Bloque. Entonces están aí. Xuntos por Barro agarda que esta unión non supoña un incremento en salarios políticos que afecten as arcas da vila. Tamén critica a forma de gobernar do BNG. Les fan un pleno cada 2 meses, porque é obrigatorio por lei, non sacan unha obra a subasta. É legal? Bueno, é legal, ético? Creo que non. Porque en 8 anos en Barro se sacaron 2 obras a subasta. O demais foi todo adxudicado, a veces fraccionando obras para que non pasase do mínimo que poda facerse dese xeito, e así se leva feito. Polo de agora descoñécese se as negociacións entre o BNG e o PSDG están avanzadas. De non descubrirse máis datos, haberá que agardar ata o día 17 para coñecer a composición do vindeiro goberno da vila.